Hola a todos, bienvenidos. Ya estamos aquí después de Semana Santa. Seguimos con teletraballo. Bueno, primero que vamos a comenzar una nueva unidad, que é o proceso inmunitario. Realmente son dúas leccións, o 19 e o 20, pero para non ser unha lección, o tema da inmunidade, que sería o último bloque. Isto nun examen da Sabao vale un punto. Pero bueno, vamos a estudiarlo porque sempre suelen preguntar, eu o farei tamén cando vos faga algún examen, preguntar as cousas importantes do proceso inmunitario. Entón, o primeiro que vamos a facer é o que vamos a ver hoxe. Entón, a primeira folla que temos aquí, pois é a inmunidade innata basease en mecanismos de defensa inespecíficos. Bueno, vamos a traducir o primeiro de nada este título, porque se vemos eso aí, moitos de vos estades pensando que é isto de inmunidade innata. A ver, mirade, a inmunidade innata é, que será eso? Pois a que nacemos, a con ela. Entón, desde o momento do nacemento, pois xa temos unhos mecanismos de defensa, que ademais coincide que son inespecíficos. Que significa específico? Que cando algo é específico? Preto. Cando algo específico, que significa? A ver, algo concreto, non? Pois se algo inespecífico, será algo xeral. Entón, fixadevos, a inmunidade innata, ca que nacemos, pois basease en mecanismos xerais. Tú vas a nacer con unha serie de mecanismos inmunes, que non fagades moito ruido ca cucharilla, porfi, que huele así cremazón, que ya o outro día estabas aí removiendo, que sí? Porque si non, se escoita moito, vale? Bueno, non importa. Entón, a ver, a inmunidade inespecífica é a xeral. A que nacemos con ela, que é a que vamos a estudiar ahora, que son as barreiras primarias e as barreiras secundarias. Mirade, o noso corpo vai estar diseñado un pouco como unha especie de fortaleza. O primeiro obxectivo desa fortaleza vai a ser impedir que os patóxenos entren no noso corpo. Entón, esas barreiras primarias pois van a ser a pel, as secrecións, os microbios que están en simbiose con nós. Entón, barreiras primarias, pois, por exemplo, que temos na pel? Pois nos na pel, xa tendes aí, tenes que ir subrayando, temos queratinizadas, secrecións, temos sudor, pensade que non só é a nosa pel, sino que tamén a dos animais, non? Que teñen plumas, nos temos uñas, pelos, que forman parte do tecido epitelial. Sabedes que as nosas células epiteliais se renovan constantemente. Cando nos duchamos e nos frotamos, a pel se vai caendo e salen outras células novas. Entón, o primeiro, para que non entre un xerme no noso corpo, é que non teñamos feridas, que a nosa pel este intacta, non? Bueno, pois hai subrayades que este ben e todos os mecanismos que poden atoparse na pel e que teñen unha función protectora. Despois temos as secrecións. As secrecións, pois claro, pois o moco. Nos cando temos mucosidade, o que estamos facendo é defendéndonos de xérmenes que nos están invadindo. Estamos intentando expulsalos do noso corpo. Ou, por exemplo, a saliva, as lágrimas, que curiosamente as lágrimas teñen un componente de ácido clorhídrico bastante agresivo. Sobre todo, o podemos notar cando temos alguna conjuntivitis alérgica, que o que fai é que esa lágrima nos arde moito, non? Bueno, pois tamén é a composición química. Ten unha función defensiva, as secrecións. E despois, bueno, as secrecións tendes aí moitas, as ácidas, son, por exemplo, as dos o do tubo digestivo. O estómago ten unhos zumes gástricos tan agresivos que o que fan é transformar o alimento, pero tamén nos están defendendo. Mismo na saliva, que cando tú te tomas un bocadillo, non sempre tes as mans perfectamente limpias. Penso que agora sí estamos máis mentalizados ca a importancia que ten lavarnos as mans, pero que pasa? Si ese bocata ou bolo vades pasando de uns a outros, salense feridas? Non sempre, porque tú tamén tes na túa boca, na túa mucosidade, pois tes aí unhas secrecións que te están protexendo nas mucosas bucais. E por último, a flora intestinal, que son bacterias que non son patóxenas, sino que viven en simbiose con nós e nos están protexendo. Esta sería a primeira barreira, barreiras primarias, que son mecanismos que temos xerais,
que valen para calquer patoxe, non son específicos, non? E temos despois outra barreira que tamén ten un carácter xeral e que non é específico, que son as secundarias. Entonces, aquí nas barreiras secundarias, pois vamos ter, perdonade que se me moveu un pouco o libro aquí, barreiras secundarias. Mirade, volo resumo rapidamente para que vos situedes. Primeiro que o patóxeno non entre, va, pero e si entra? Bueno, pois si entra, o que vamos a facer é comelo. Vamos a fagocitalo. Esa sería a segunda línea defensiva, a inflamación. En que consiste esta inflamación? Bueno, pois vou vola explicar e tendes que marcar algunhas palabras específicas. Eu normalmente cando explico a inflamación, o que fago é un debuxo no encerado, indicando pois en que consiste esta medida. Pero bueno, tendes aquí abaixo un debuxo que é bastante gráfico e que aquí nos explica o que é a inflamación. É importante que escoitedes o que vos vou dicindo para que os imaginedes o que sucede. Bueno, primeiro é que aí tendes no primeiro debuxo á esquerda unha especie de espina que se está clavando na piel, non? Entonces, imaginemos que no que temos é unha ferida, que pode ser mismo nas uñas. Sabedes que a veces os arrancades unha piel e se inflama e se forma aí pus. Eso sería inflamación. Que está pasando aí? Cando tes unha ferida, entra... tenés que perdonar que son o teléfono. Voy yo, si no. Como dicen en la tele, las cosas del directo, ¿no? A ver si coge alguien el teléfono. Pero bueno, yo voy a seguir hablando. Tenemos una herida y entonces, bueno, esto lo tendré que cortar en el vídeo. Gracias, Carlos. Y dile, por favor, a mamá que cierre la puerta. Esto lo tengo que cortar. Pero bueno, perdonad. Vamos a empezar de nuevo. La respuesta inflamatoria. Entonces, en la respuesta inflamatoria vamos a imaginarnos que tenemos un tejido y que en ese tejido hay una lesión. Si hay una lesión, pues, ¿qué va a pasar? Lo primero que va a hacer nuestro organismo es aumentar la permeabilidad del vaso sanguíneo. Entonces, lo que va a hacer es que se aumente el flujo sanguíneo en esa zona, se hincha porque parte del plasma sanguíneo está saliendo al tejido lesionado y se pone rojo. Entonces, te hincha porque van ahí los glóbulos blancos para poner solución. ¿Entró una sustancia extraña? Pues entonces concentramos mucha sangre en esa zona y lo que vamos a intentar es comer a sustancia extraña. Entonces, se van a fagocitar. Ese proceso, ¿no?, que as células do tecido lesionado están avisando, están liberando sustancias para que aumente a permeabilidade, eso todo que vos estou contando ten un nome, ese chama quimiotase. A quimiotase o que fai é o seguinte: o tecido lesionado libera sustancias como pode ser a histamina, a serotonina, o vaso sanguíneo aumenta a permeabilidade sanguínea. Entonces, sale parte do plasma sanguíneo e vai a ese tecido. Ese tecido hincha, se pon de color vermello, aumenta a temperatura e tamén aparecen unhos glóbulos blancos especiales, que son os macrófagos. Son os que van a comer, a digerir a sustancia extraña e van a formar o pus. Todo isto que vos estou contando é a resposta inflamatoria. Ese pus acaba descomponendo o noso corpo e eliminando. Entonces, cando temos unha ferida con pus, ese pus está formado por os glóbulos blancos que están digerindo as sustancias extrañas, vale? E todo o conxunto que vos acabo de contar, cando o tecido de lesionado libera sustancias, cando chegan ali pois as células especiales para fagocitar e cando comen as sustancias extrañas, todo eso chamase quimiotase e forma parte da barreira secundaria, que é a resposta inflamatoria, que quizás é hoxe o máis complexo que temos por explicar. Entón, o vades a escoitar o vídeo cando corte e o comparta, e se tendes algunha dúda, podedes a plantear na mesma entrada onde aparezca esta clase
un comentario, podéis me preguntar, y si no, me mandad esas dudas o correo, ¿vale? Entonces, pensad un poco, ¿no?, las dos respuestas que acabamos de comentar, a primaria, y a secundaria, son respuestas xerais, son inespecíficas, no son específicas. Y lo que vamos a hacer ahora es la última pregunta. A última pregunta que vamos a ver hoxe, da inmunidade adquirida e vedes aquí o punto 2, non? Que será unha resposta específica frente ao patóxeno. Vou explicar isto e vamos a sacar de aquí unhas definicións moi importantes. Entón, mirade, empecemos a falar da inmunidade innata. A inmunidade innata que dixemos calera? A innata. La que naces con ella. A que naces con ela, perfecto. E decíamos que era causada por mecanismos como inespecíficos, que eran xerais, dous tipos. As barreiras primarias, que non entre o xermen, imaginadevos que temos un castillo medieval, e que temos un foso, e o que facemos é cos fosos e cos cocodrilos que non entre. Esa barreira primaria sería a pel, as secrecións, as mucosas, a flora intestinal, o primeiro que comentamos. Resulta que entrou a sustancia extraña. Entón, que facemos? Pois van os soldados a atacalas directamente. Que o que fan? Os fagocitos. O que facemos na barreira secundaria, a inflamación. Pero se iso non é efectivo, temos que ter unha resposta específica, que é a que é máis complexa e a que vamos a explicar en clases sucesivas. Pero se vamos a citala. Esta inmunidade adquirida precisa que estemos en contacto co patóxeno. Tú podes nacer xa ca piel, cas mucosas e ca flora intestinal, pero tú non te inmunizas hasta que non estás en contacto co patóxeno. É o que está pasando agora, non? Entón, se alguna persoa xa estuvo en contacto co COVID-19 e xerou anticorpos, se supón que está como vacunado, como que xa estuvo en contacto. Ou cando vos iba desde pequenos a guardería ou colexio, decía, bueno, que non tuvo a varicela, pero ahora vai a guardería e xa se inmuniza. Por qué? Porque estás en contacto con ese patóxeno e tú acabas vencendo, acabas xerando anticorpos, inda que padezcas a enfermidade, pero quedas inmunizado. Ben, entón vamos a falar un pouco desto, destas definicións en esta última pregunta que son moi importantes. Entón, tendes aquí, a inmunidade adquirida, no libro, ou subrayades, é a barreira defensiva que vamos a adquirir unha vez que o patóxeno superou a barreira primaria e superou a barreira secundaria. Non fomos capaces de fagocitalo. Entón, aquí hai que activar outra resposta, que é a resposta específica, que é a que corre a cargo, a que van a desenvolver os linfocitos, non? E xa falaremos que hai dous tipos de linfocitos, os B e os T. Vou repetir moitas veces isto. Os B son os que van a fabricar os anticorpos, son os responsables da inmunidade humoral, e os T son os que van a destruir directamente as células extrañas e son responsables da inmunidade celular. E fala aquí da memoria. Que é isto da memoria? Pois a memoria é que os linfocitos B recordan as sustancias extrañas. Entón, claro, non sempre a memoria dura moito tempo. A veces vos sonará o tema das vacunas. A ver, a vos cando vos poñen unha vacina, que vos están pondo? Vos están pondo o virus debilitado, o virus ou a bacteria ou que sea, vos están pondo o antíxeno, moi ben, non? A sustancia extraña. Antíxeno é o mesmo que decir xermen, que malo, que microbio. O antíxeno é a sustancia que nos vai a atacar. Que pasa? Que non las poñen debilitadas, como acabades de decir, ou en pouca cantidade, para que nos acostumemos a recoñecelas e a fabricar anticorpos e poder vencelas. Ben, ten memoria porque cando a ti te poñen esa vacuna, si despois te ataca de novo ese antíxeno, os teus linfocitos xa o coñecen e a producción de anticorpos é moito máis rápida e moita maior cantidade. Xa falaremos destas dúas respostas máis adiante. Entón, é moi importante que vos fixedes nestos termos, porque suelen preguntalos como definicións. Que é inmunidade adquirida, que significa especificidade, que significa que o sistema inmunitario ten memoria, e diferenciar que a inmunidade adquirida pode ser natural ou artificial, ou vou-lo a diferenciar. Se tú colles a gripe ou a varicela de forma natural,
tú podes sintetizar anticorpos, te vas inmunizando de forma de xeito natural. Pero se o faz a través dunha vacuna é de xeito artificial. Entón, tendes neste cuadro un pouco estas definicións. Temos aquí, co que vamos a rematar a clase de hoxe, con esta explicación deste cuadro. Tipos de inmunidade. A inmunidade natural, artificial, adquirida de xeito activo ou pasivo. A ver, unha inmunidade natural pasiva é, pois, cando, por exemplo, os anticorpos pois nos transmite no embarazo a nai o feto, a través da placenta. O feto non fai nada, directamente a nai está pasando os anticorpos de xeito natural, non? Pero é pasiva, porque o bebé non fai nada. No caso da inmunidade natural activa é cando nos enfermamos. Se tú te enfermas, padeces unha enfermidade, pero aprendes a defenderte contra ela e fabricas os anticorpos. Entón, a inmunidade natural activa, se te enfermas, porque ti mesmo fabricas os anticorpos. Pasiva, cando é a través pois da placenta, do embarazo. No caso da inmunidade artificial, pode ser activa e pasiva. Activa, a vacuna, a vacinación, inmunidade artificial activa. Por que activa? A vacuna non te vai a curar. Cando te están vacunando, o que están facendo é introducirte o antíxeno. Entón, a inmunidade artificial, porque non é natural, xa ponen do exterior, é activa porque tú eres o que tens que fabricar os anticorpos, vale? Esta sería unha medida preventiva. No caso dos soros, da soroterapia, é pasiva, porque que están facendo? Directamente te van a pon os anticorpos, tú non tens que facer nada. Esta medida é curativa. Entón, eu escribiría de vos, aquí, no libro, onde pon nación, escribide medida preventiva e artificial activa. E nos sueros, medida curativa e artificial, porque xa introducen, e pasiva, porque ti non tens que facer nada. Estamos? Entón, hoxe vamos a rematar a clase de hoxe así, porque ademais tamén teño moito ruido, no, tenes que perdonar, que problema da miña casa exterior. Entón, estou bastante distraída porque estou pendente do ruido externo que hai. A ver se o soluciono na próxima sesión. Entón, hoxe, tres preguntas. Quero que tiña planificado. Saber no sistema inmunitario a importancia que ten a inmunidade innata, que está formada por as barreiras primarias e secundarias, saber describir o proceso da inflamación, cuidado, calquer dúbida que teñades deste proceso, porque é bastante importante, planteádema, e agora os termos para definir o que é o sistema inmunitario, que características ten, os tendes aí arriba, que é específico, que ten memoria, e que pode ser unha inmunidade adquirida de xeito natural ou artificial. Entón, as describimos, as que poden ser naturales, activas e pasivas, e as que poden ser artificiales, activas e pasivas. Vale? Bueno, pois, de momento, vades estudiando hasta aquí. O próximo, seguide o blog, porque vou publicar esta clase na entrada de hoxe, e vou anunciar cando será a próxima sesión. Vale? Vale. A facer o seguimiento porque temos que seguir as pautas que nos marquen, pero lembrade que temos que avaliar a terceira evaluación, como nos diga. Mañá o 15 de abril teñen unha reunión desde a Consellería de Educación e nos mandarán os centros as pautas da terceira evaluación, pero que a vai a ver, a vai a ver. Entón é moi importante que sigades este seguimento. Encántame verbos, moitos saludos, seguimos en contacto, vale? Bueno, pois un abrazo e voy a cerrar xa, vale? Se tendes alguna duda ahora, decídemo. O preferides por escrito, como queredes? Moi fácil todo isto. É moi fácil, seguro? Bueno, alegro. Bueno, pois decidme adiós, que oigo a vuestras voces. Chao, chao. Chao, bueno, hasta outro día e gracias por conectaros. Un beso, chao. Chao. Ya está finalizada. Ahora finalizo reunión.